que ilusión é. Ás veces así a miña nai acordañe cousa, acabo de dicir que non, Dolores, cantoume un conto. Dolores con tus colores, que engañas al mundo entero. ¿Quién será aquel dichoso que gozará tu salero? Blanca como una paloma, negra como un sinués, habla y no tiene boca, e anda e non tiene pies. Que cosita es? Non sabedes. É unha adivinanza, non sabedes, reto aos aí, dille, se o sabedes, regalo-vos unha masán que me caeu ao chan. Mire que tantas ten 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. E até xei 3 no chan ou 4. Ali, 3 no chan. Sí. Tirou as masansiñas ao chan, a millor masanseira que temos na horta de Ormía, tirou umas masans ao chan. O que acerte a adivinanza, porque é unha adivinanza, todo ese retalío é... A máis é moi bonita, ninguén está sin esa adivinanza. Bueno, ahora xa non se fai moito eso. Ai, bueno, sí, xa. Cada vez menos. Saimos con cariño cada vez menos. Pero se o adivinades, regalo-vos unha masán. Ou un peladillo, enseñale os peladillos, mira que tantos apañín. Ou un peladillo, que apañan moitos, vou enseñar. Sí, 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 enséñalle. Non son peladillos, Dolores, como son? Son pexejos. Son pexejos. Mala masán.